Bueno, pois aínda que te agoches, Xosé, eu creo que imos entrar nesa túa obra que ten unha pinta magnífica. Relatos, de que falan? Contanos. Mira, é unha obra, son 4 relatos en galego de distinta temática social, de historias disparatadas, ou polo menos me pareceron a min cando as escribía, sin embargo, si te sumerxes, podría ser, Sí. incluso poden ser reais. Buah. Transcurren algunhas ao longo de Ferrolterra, lugar onde eu vivo, Sí. ao longo do camiño inglés, pero bueno, hai outras moi misturadas, moi de distinto carácter, que eu creo que enganchan. Hai algo mezclado con algo de prosa poética, que aí foi onde eu descubrín que efectivamente era un xénero que quizás me enganchaba, e daí saeu precisamente a idea de escribir unha prosa poética para a coletánea 2024 sempre abril de Graza Amiguiño. Moi ben, como se chama o poema no que estás ou o relato no que estás? Aínda que te agoches. Aínda que te agoches tamén? No do coletánea? No da coletánea é Cóxigas para os ollos. Cóxigas para os ollos, porque aqueles todos que adquiriron o noso libro, pois poderán ir identificándonos un a un cos nosos determinados artigos, poemas ou relatos breves neste teu caso. Bueno, como empezou en ti ese sentimento de escritor? Pois a verdade é que nin eu mismo o sei porque, coméntoche, resulta que eu desde cativo sempre estive liado con organizar, crear infraestructura, traballar para salientar o traballo de quen eu creía que debería estar na palestra e ao mesmo tempo fomentar tamén nos máis pequenos esa afán pola cultura, sabes? Cal é a tua profesión, xa sei? Mira, a miña profesión era de restauración de antigüidades e acabados da madeira, vale? Aínda que tive en relación, pois, con o mundo da cultura, con os autores, con Manuel María, con toda... Pois a verdade é que nunca me dera por escribir. Sempre eu nas asociacións que estaba e tal, sempre estaba como nun segundo plano porque era onde me gustaba traballar, sabes? Claro. Que si se de secretario, que si tal, ben. Nunca dera o paso de escribir. Entón, un pouco antes da pandemia, pois debía ser que estábamos un pouco xa medio preconcebido ao virus, sabes? Deume por empezar a escribir un poemario. Poesía que eu nunca escribira. Quero dicir, tivera contacto con escritores, con poetas, con Fernán Bello e outros tal. Bueno, total, que escribín do tirón un poemario de 2.770 versos. Madre mía. Ben, e como xa empezara, como que non que era cousa, 20 anos atrás, un par de historias, un día que che entran, logo sigues co afán do traballo, deixalo quedar, e dixen, bueno, chegados a este punto, eu porque non me plantexo continuar. De feito, que acabei as dúas cousas á vez. Este libro de relatos, aínda que te agoches, é ese poemario que se chama, aínda por editar, ainda non sei que vou facer del nin da miña vida, pero que se chama Preixos e garatuxas na ínsula de Palabrar. Buah, que bonito. Pois noraboa, parabéns e seguiremos che a pista, Xosé. Moitas grazas. Moitas grazas.